No seguinte vídeo imos explicar como executar e descargar un informe. Un informe serve para extraer información da base de datos relativa á biblioteca, como poden ser datos dos usuarios, movementos de circulación, fondos do catálogo, etc. O primeiro que debemos facer é acceder á intranet de Coja introducindo o noso nome de usuario e contrasinal. Unha vez dentro da intranet, podemos acceder ao módulo de informes dende o menú superior premendo en máis informes ou ben dende o menú central da pantalla de inicio premendo en informes. Dende esta pantalla podemos acceder aos informes gardados, é dicir, informes xa deseñados que só é necesario executar para obter a información. Podemos consultar todos os disponibles premendo na opción Utilizar gardados e tamén podemos localizalo realizando unha busca por palabra clave. Pero o máis doado é ver primeiro que informes hai creados e a posteriori facer buscas en caso de ser necesario. Para consultar todos os informes creados, prememos, por tanto, en Utilizar gardados. Estes informes aparecen ordenados nunha táboa con diferentes lapelas atendendo ao módulo no que ofrecen información. Na táboa podemos visualizar a información sobre cada un destes informes, como é, por exemplo, o ID, o nome do informe, o seu creador, notas introducidas polo autor do informe para aclarar información, a data de creación, a última vez que se editou, a última vez que se executou, etc. Os informes representados na táboa tamén se poden ordenar empregando as frechas situadas na primeira fila de cada columna. Por exemplo, podemos ordenalos por orden alfabético de nome. Tamén temos a opción de facer buscas de informes concretos dende a casiña Buscar situada na parte superior ou ben unha busca máis precisa dende o filtro que aparece situado á esquerda da pantalla, introducindo en palabra clave o termo ou termos representativos do informe. Por exemplo, se escribimos a palabra histórico e prememos en aplicar filtro, o sistema devólvenos os informes sobre históricos de préstamos, históricos de devolucións, históricos de reservas, etc. Ou ben podemos localizar o informe que queremos do listado de informes gardados. Podemos mostrar máis informes na mesma pantalla e en función do informe que estemos a executar será necesario configurar ou non uns parámetros. Por exemplo, imos executar o informe lista de títulos en inglés. Para iso debemos premer no botón executar correspondente situado na columna Accións e vemos que xa en pantalla nos van a aparecer directamente os datos do informe, sen necesidade de configurar ningún parámetro. Pola contra, se executamos o informe 24, correspondente ao número de adquisicións por clase de documento, prememos en executar. En este caso, é necesario establecer un rango de datas que marcará o rango no que queremos extraer o número de documentos adquiridos. Configuramos as datas, por exemplo, dos 2 últimos anos, prememos no desplegable dende o 15 de setembro de 2019 ata o 15 de setembro de 2021 e prememos en executar informe. O resultado do informe móstrase na pantalla mediante as diferentes filas e columnas, dependendo de como estea configurado. Se queremos descargar os datos do informe para agardalos na nosa computadora ou para traballar con eles, podemos facelo premendo en descargar e ábrese un desplegable cas distintas opcións de descarga. Pode ser en descarga en CSV, en texto separado por tabulacións, folla de cálculo Open Document ou formato HTML. A opción máis cómoda soe ser a folla de cálculo Open Document. Pulsamos sobre esa opción e procédese á descarga do documento. A súa importación é moi sinxela, simplemente debemos acceder á carpeta Descargas do noso ordenador e localizar o documento. Co botón dereito sobre el, abrimos o documento. Prememos en Abrir con e podemos abrilo nunha folla de Excel ou ben cun programa gratuito como é LibreOffice. Unha vez aberto o informe, vemos como xa sae tabulado, simplemente podemos axustar as filas e as columnas como desexemos e podemos guardalo en ODS xa que estamos traballando en LibreOffice Calc ou ben en XSLT en caso de querelo en Excel.